son Ariadna e Xavi, que van a facerlle unha entrevista a un neno novo no colexio, Mateo. Eu chamome Adrián e hoxe serei o voso cámara. Estades listos? Pois comenzamos. Sabes por que che puxeron ese nome? Non, pero creo que porque lle gustou. Gustache este colexio? Sí, Por que? polos ambientes, polo faladoiro e porque cambiamos de zona no tempo. Que colexio che gusta máis? Este Como era outro colexio? non tiña faladoiro, non tiña ambientes, tampouco cambiábamos de zona no recreo. Gustábache? Sí, Por que? polos profes. Gustouche cambiar de colexio? Non moito, pero acostúmbrome. Cales eran os nomes dos profesores? Eva, Carmen, Manolo e Manolo. Cal era o teu profesor favorito? Eva, Por que? porque era a miña nai e porque daba lengua, mates e naturales. Podes dicirnos algún dos teus antigos amigos? Marta, Javier, Pablo e Joel. Tocas algún instrumento? Sí, o piano. Gustaríache aprender a tocar algún outro instrumento? Sí, a guitarra eléctrica. Grazas polo seu tempo. Adeus.